Que hai, parroquia? O vídeo desta semana vai ser unha sección especial, unha sección que ao mellor integramos no canal e traemos máis veces, así que, por favor, decide se vos gusta, se vos disgusta, bueno, deixad aí nos comentarios se queredes que se faja máis veces. Era iso solo. E se hai algún abogado, por favor, que me diga se podo ir preso por facer unha sección como esta. Vamos a vela, entón. Oli, súditos, son Felipe VI, ou como me desconocer aquí en YouTube, Feli666OMG. Estou me dando cuenta que está vindo moito republicano. Eso non pode ser, porque o de rei é o meu traballo. Agora gostaríamos que hubiera unha plataforma contra os carpinteiros. Non sería bonito? Pois tampouco ten que haber republicanos. Entonces, para acercarnos ao pueblo, a chavalada, a chusma, a plebe, bueno, a vos, basicamente, vamos crear esta canle de YouTube no que imos a dar unha boa imagen da monarquía para que vexades que somos como a vos. Con cartos, pero como a vos. Por exemplo, no terreno laboral, eu tiña outras metas, tiña outros sueños. Eu non quería ser rei, pero como moitos jóvenes, vinme obligado por meu pai a continuar ca empresa familiar. Eu tiña un sueño, que era ser fontanero. Quería ter unha C15, rotulala, poñerlle Borfón, fontanería en general. Era o meu sueño. Era un nombre moi bonito. Inda ao día de hoxe me imagino dando presupuestos sin IVA, ou indo ya a casa de alguén a hacerlle un arreglo e que o fulano non estea e estar ali esperando 2 horas na furgoneta que chego para os panciños de turno, estar encuadrando o trimestre, son cousas que houbérame cambiado a vida. Inda me sale unha lágrima cando penso no ben que podía estar. E teño que estar de rei, non pasa nada. Son situacións que a vida a veces complícase e danos estos vuelcos. Que bonito hubiera sido aquilo. Pero tú me non que deixar todo de lado, porque veu meu pai e díxeme, vamos a ver, se non eres ti rei, quen queres que sea? Tu irmán, a fea ou a peor? E claro, ante tamaña argumentación, tuve que puñer eu de rei, non iba a deixar caer todo, non iba a deixar que a empresa familiar se desfixera. Entonces foi aí a única discusión grande que tuve con meu pai, único no punto no que chocamos, porque eu con meu pai teño unha relación maravillosa, que meu pai non se dixo nunca, é a verdad que vos non sabedes, pero meu pai, isto seguramente que te vou dicir agora é un secreto, pero é a verdad, meu pai é moi campechano, meu pai é moi campechano, eso é algo que a xente nunca se comentou e que é a purísima verdad. E foi aí a única vez que tuvemos así un enfrontamiento. Bueno, pois unha vez, cando eu tiña 14 anos, que entroume na habitación e Feli, estás aí? Hostia, e pilloume ganando a galiña. Dixome, puxose feito unha fiera, puxose loco, puxose cos ollos inyectados no sangre, madre mía, puxose loquísimo, Dios, parecía cabral un día calquera. E veu un cara a min, meteume así unha bufetada, pero que bufetada me dou, durmeu mo labio e pitaba a orella. Eso foi un semejante hostia. Foi darma e sonou na casa. Brutality. Vaya viajazo me dou, tipo. Foi moita hostia de Dios. Inda, mira, se me paro así, inda escoito pitido na lejanía. Moi, entroume lección, hostia, aquel día así. A Bart empezoume a berrar, pero ti, como podes estar aí ganando a galiña? Como lle podes estar dando matraco a manubrio? Pero quen carallo te crees que eres? Unha persona que vai ser rei? Unha persona tan importante, fillo de quen eres? Generacións e generacións de Borbón se estás aí aplaudindo a miñoca, dándolle a macuca, pero a quen se lle ocurre, isto non pode ser. Ti crees que un Borbón pode estar aí como un pajillero calquera, que sea a última vez, porque te voto da rei, te voto do país e te voto do que faga falta. Como te volva a pillar aí facendo unha pera, revéntate vivo, hostia. Se queres facer unha pera, chamas que che veñan facer, hostia, porque somos Borbóns, hostia, que estás aí, estás todo sudado, que non sei que pareces, joder. Un Borbón solo suda cando o polvo é de 7 estalos ou cando ve unha bandera de España con última franja morado. Aí é verdad que iso entreche un sudor así frío, venche, recórreche a espalda toda, non é bonito, non é bonito. Pero depois con meu pai sempre fantástico, meu pai é bueno, meu pai, hostia, a mí non acaba de comer e digo, quedei como un rei, tronchas así para atrás, é buenísimo, sempre me dicía, hostia, Felipe, estás feito un príncipe, era bueno de meu pai, eu teño reído moito sempre, e, pois que ten esas cousas de que está feita a vella, por exemplo, no que aquí no Palacio da Zarzuela, mandoulle pendellas pa todo, e estou agora pagando contribución porque, veña, pendella pa os conexos, pendella pa o porco,
pendella para o becerro, pendella para o viño, pendella para facer a caña, que fainas no do viño. Non, ten que xogar pendella distinta, claro. Agora viñeron sacar unha foto, toda aurelitada toda por aí, a pagar. Todo me toca a pagar agora. Pero bueno, eu que sei, quero moito que é para o pai, e está feita así a bella que lle vai a facer. Pero ten que ser. Pero moi ben, un tipo estupendo, moi contento. Outro día conto máis anécdotas de meu pai, meu pai, aquí na parada, non vou dicir que sea pájaro, meu pai, bueno, que moita xente tamén, montase moito tal que di, porque o Borbón ese, Juan Carlos, salía che na moto para ir aos prostíbulos e para tal. Esa é unha mentira, meu pai jamás saleu para ir a prostitutas, non lle facía falta salir, que ten un túnel feito a calquer pafeto que queiras ir de Madrid, vas polo túnel, eu non lle dou uso, eu non lle dou uso máis que aos fines de semana. Bueno, e agora vou vos enseñar como ven sendo o meu día a día, para que vos fagades unha idea, para que vos deades cuenta que isto de rei é che durísimo. O primeiro que fago é levantarme cedo para levar as cativas ao colegio, pero non a Audi, que son rei. Que pasou na clase, Sofía? Nada. Como que nada? Onte o grupo de WhatsApp da Arnair botaba chispas, a ver, algo pasou. Bo, é que veo Gertrudis e díxome que sepas que os reis son os pais. E díxenlle, xa sei que meus pais son os reis, pámpara da Virgen. Vai tomar polo que ainda che dou por unha hostia. E claro, a profesora oume así falar mal e castigoume. E entonces agora temos profesora nova, que a mí non me vai a soballar unha funcionaria do carallo. Bueno, eu creo que igual estou feito a antigo, pero eu creo que ten toda a razón a rapaza. Que carallo vai a princesa de España tocarlle os collóns? Eso penso eu, e fun falar co avó, e díxome, mira, eu dispararlle no, que estou feito aos elefantes e ainda fallo, pero un tiro ainda o leva. Sonan a palabras de teu pai. Sí que ten dito esas mismas palabras, sí. Bueno, a verdad que xa se notan os días, que sae moita máis luz. Hola! Ai, deixame cerrar a ventanilla para non ter que saludar a plebe como esta. Mira, aí ter sitio, por que non deixes aí? Só metes así da recu. Aí non home no dará. Déxame tranquilo. Mira, mételo aquí, daslle para atrás 2 veces e despois para adiante un pouco e xa che queda perfecto. Déxame tranquilo, saberei eu como se aparca o coche. Pero que así non queda ben, que teñen que baixar as nenas. Pero que escalar a boca, hostia, que estou aparcando eu. Se queres traino ti. Venga, desembarcando todo Cristo. E levádeme toda a porquería, non me deixedes nada aí, que despois teño fútbol sala, teño que ir polos chavales e a rirse de min porque atopan muñequitos de My Little Pony. Pero os muñequitos de My Little Pony son teus. Pero non recolledeos, hostia. E cuidado ca porta. Cuidado ca porta. Verás que me dá unha hostia a porta. Bueno, non che dixo eu, hasta que a faga giratoria non para. Hago na virgen, a culpa é miña casarme cunha divorciada. Veña, e se vos intentan enseñar algo de que hai que haber democracia, que a xente ten que ser votada para que sea unha cousa xusta, mandades a tomar polo cu. Aquí o que vale é de quen eres fillo. Que tamén eles están enchufados por seus pais, e eu calo a boca, non digo nada. E ata aquí o primeiro vídeo de Feli666 OMG. Espero que vos suscribades e lle deades a like. E deixade un comentario se é positivo. Senón, igual vai a policía a remontarvos á casa. É un que ten meterse ca monarquía. Bueno, despídese o vosso queridísimo rei. Hasta luego. Ata aquí outra loucada dobraxe da Telejaita. Se vos gusta a nova canal do Feli, facedemos saber para que traiga outro día. E avisarvos que este sábado día 3 de febreiro en Marrozos terá lugar o seu maravilloso entroido. Acercadevos por ali, que o entroido nunca foi, pero as festas son bastante boas. Ademais fixeron este cartel bastante chulo co señor Mogos Simoes. Espero que vaiades e que o pasedes moi ben e que teñan bo día, que é o máis importante po entroido. Que a jara de troula xa poñen eles. Recordarvos tamén que seguimos ca campaña de crowdfunding. Xa estades cansados de saber onde hai que ir e como vai o tema. Tedelos nos vídeos anteriores por si tedes algunha dúda. Non vos vou rayar a cabeza, non vou estar toda a puto día con eso. Moitas gracias a todos os que donastes, que levamos máis de 1000 euros. Moitísimas gracias. Intentarei facer un vídeo, aínda que non cheguemos, intentarei facer un vídeo agradecéndovos a todos os que donastes, pois salir nunha especie de créditos ou algo, ou que sea, ou deixarvos elegir o vídeo que queredes, ou que sea, teño o nombre de todos, bueno, email, algo vais a facer, cheguemos ou non cheguemos. Recordade que se non chegamos devolven vos os cartos e que non ides ter ningún problema por iso. De verdad que moitísimas gracias. Un loco hasta donou 400 euros, o sea que estou moi contento, moi agradecido. Outra xente tomou no a mal, sinto moito, é cousa vosa. Eu non obligo a nadie nin a seguirme, nin obliguei a nadie a donar. Xa explicarei por que fixen isto cando acabe. Recordade que a campaña dura 40 días, quedan uns 4 semaniñas para donar. E se queredes, se vos gusta,
pois aí o tendes. As camisetas creo que son bastante chulas. Eu compraría, ainda que ten que ser un pouco cara, porque, bueno, xa vos contarei por qué. Xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.